Que gran instituto. Saiu xente tremenda dese instituto, Non soy tremendo? Sí, pero digo, saiu xente tremenda. A pioneira, a concelleira de Igualdade, de aquí, xente tremenda. Bueno, mira o instituto de Liña, perfecto, que se chama Andrea Castro e Antía Rodao. ¡Fuerte aplauso! Ti que opinas das redes sociais? As redes sociais? Pois mira, sei que as redes é o que tal ten detrás Iker Casillas. Non, muller, non. As redes sociais. Sociais. Unha asignatura moi difícil na miña época. Este sí que vai ter un seguidor menos no Facebook. Fagome Facebook, subo unha foto, así consigo este rollo que eu teño. Borrote do Face. Por que non queres ser a miña amiga? Porque das vergoña, guapi. Borroume do Face. Perdón, aquí tenéis, por favor, seguir trabajando porque está en un centro educativo perfecto.